xa tuve que entrar dentro. Tuve que entrar dentro unha vez. A un deses, e subín arriba. Eso contamina os muiños. Porque, que dirían na Edade Media cos muiños estos que poñían aí pola Mancha e por aí? Contaminación pura e dura. Ou nos ríos tamén. Eso contamina, que contamina? Na fabricación. Que vas, para arriba ou para baixo? Pois, é que non quería gravarte. Así por detrás, si me des. Muy ben. Gracias. Así para que... Casi. Como eran, como se chamaban as tres? Sí, sí, sí. Sí, sedimentaria. Sí, no. Baixa, baixa. Deixa eu pasar. Todo o día sentado.
el de espato, mica y como é outro? E cuarzo. Eh, bueno, e un pouco magmático, ¿no? E estas granulitas producen ese gas tamén que é tan malo, no. Porque o granito sí, ¿no? De radón. O sea que hai que vir a vivir aquí. O sea, podedes respirar tranquilo. Mira, que vou eu. Mas se depois me pasades polo medio e non gravo ben. Bueno, que gerundio. Andando que gerundio. Vas de coche escoba. Hai que poñerlle aí unhas ideas tamén. Mm. Ver as cousas así con estes prazos tan grandes de mil anos e cousas así dache tranquilidade, non? Quítache ese agobio que che mete o cambio climático, a contaminación, non sei que. Como ves todo así se o ves non, non vos relaxa pensar que as cousas sí, sí, pero pode chegar a ser hasta eh, agobiante, porque si ves todas as cousas que facemos a diario
feito nada. No era... Levamos feito... Sí, pero sí, o que a mellor se derretía en... bueno, claro, claro. Sí, pero, pero por exemplo, o tema de... Eh, o tema de furacáns, tema de... máis. Hai un montón de cousas que están pegando cambios. O, sí. No, xa caen moitos. O que pasa que se caen pequenos. Ah, a terra dalle igual o que lle fagas. Ela... Sí, claro, estamos ahora en un equilibrio. Ah, xa. Que nos desaperezamos no quita de que esto... Mm. Cuidado con eso. No, nada, hay que tener... Nada. Claro. Si tú estás...